Sí, sí, solo. Debe estar vamos a cualquier Claro. Todo bien, sí. ¿Vosotros todo bien? Sí, bueno, yo estuve de vacaciones 2 semanas. Sí, me incorporé hoy. Maravillosa. Sí, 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 sí. Estuve en Mallorca, en Murcia y en Madrid. Sí, sí, sí. Con mi papá, como siempre. Como siempre. Con sus business. Sí, para arriba y para abajo, pero es que de hecho en Murcia hicimos por una cosa de trabajo de él. Y luego en Madrid con mi iniciativa. Sí, sí, todo guay, sí. Tony Peque no, está, ya ha vuelto, está trabajando en Estrella. Está en Estrella Galicia. Sí, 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 ya empezó en abril. Sí, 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 está muy contento. Sí, sí. Se los daré, luego te veo. Era mi compi hasta hace unos años. Ahora es Alejandro. Ahora tienes una base de tengo a Cristina.
boa tarde a todos e a todas, autoridades, compañeiros de corporación, amigos e amigas, benvidos a este salón de sesións do Palacio Municipal de Mallorca, a Casa de Todos os coruñeses, que este luns 2 de xuño, un día despois de celebrar o 40 aniversario da Casa das Ciencias, temos a honra de outorgar a Ramón Núñez Centella, pai dos nosos museos científicos, o título de Fillo Predilecto da Coruña, unha distinción que foi aprobada por unanimidade neste mesmo salón o pasado 9 de marzo no Pleno da Corporación. Doulle a palabra ao secretario xeral do Pleno, don Manuel José Díaz Sánchez, para que proceda á lectura da acta. De conformidade coa previsión contida no Regulamento de Honores e Distincións do Concello da Coruña, o título de fillo predilecto só podrá recaer en quien estiveran nacido na Coruña que polas súas destacadas cualidades personais ou méritos sinalados e singularmente polos seus servicios en beneficio millor ou honor da Coruña alcanzaran o prestixio e consideración xeral. A concesión do título de fillo predilecto, segundo o artigo 18, haberá de ser acordada previo expediente acreditativo dos seus merecementos a proposta da Alcaldía e Presidencia polo Concello Pleno co voto favorable de maioría absoluta dos membros da Corporación. Aprobada a concesión, o título se entregará en presencia da Corporación Municipal convocado ao efecto para a celebración do acto solemne e o título de fillo predilecto dará dereito a quen o ostente a ocupar o lugar preferente que sinale o protocolo nos actos organizados polo Concello que sexan invitados. En este sentido, o Pleno do Concello adoptou por unanimidade o seguinte acordo nos propios términos do dictame da Comisión Informativa e coa motivación en aliunde do informe proposta do Servizo de conformidade co artigo 88.6 da Lei 39/2015 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas co voto a favor dos grupos municipais do Partido Popular, 12 votos, dos socialistas de Galicia, PSOE, 11 votos, e do Bloque Nacionalista Grego, 4 votos, acordou nomear a don Ramón Núñez Centella, fillo predilecto da cidade. Boa tarde de novo. Hoxe é un día especial. Hoxe outorgamos a Ramón Núñez Centella, a Moncho Núñez, o máis importante recoñecemento que un coruñés pode recibir. E facémolo, como dicía ao comezo, nunha efeméride moi sinalada para a nosa cidade. Hai 40 anos, o noso querido Moncho, como director do Servizo Municipal de Educación, e por encargo do alcalde Francisco Vázquez, foi o responsable de crear o primeiro museo científico interactivo de carácter público de todo o país. Asistimos aquel 1 de xuño de 1985 a un fito histórico para a nosa cidade, que sumado á apertura da Domus e o Aquarium, situáronnos e o seguen a facer a vanguarda da divulgación científica do país e de Europa. A súa traxectoria e labor profesional fixo merecedor do respeto de toda a cidadanía da Coruña en nome de quen hoxe lle rendemos esta homenaxe. Mais Moncho conta tamén coa admiración e o respeto de toda a comunidade científica. Onte mesmo, nunha entrevista en Radio Nacional, o seu colega Manuel Toaria, presente hoxe neste acto, cualificou a Moncho como o pai da museoloxía científica en España, en Europa e en boa parte do mundo. Polo tanto, estamos a falar dunha persoa cuxa relevancia trascende amplamente as fronteiras deste municipio, do mesmo xeito que o primeiro dos museos científicos, a Casa das Ciencias, abría o coñecemento científico máis alá da barreira atmosférica, sen esquecer a Coruña como punto de orixe. Moncho tivo claro desde ben novo que a ciencia era a súa paixón. Por iso, deixou de lado o seu traballo na industria petroquímica para dar clases de física e química. Despois viaxaría ata Nova York para cursar un máster en didáctica das ciencias, volvendo á nosa cidade coa convicción de que a mellor forma de aprender a ciencia é dende unha perspectiva didáctica. E así foi como naceu a Casa das Ciencias, abrindo un universo literal e figurado que se completaría anos máis tarde coa Domus e o Aquarium. Baixo a súa dirección, A Coruña creou un modelo e unha experiencia museística modélica como vanguarda do país, sentando as bases doutros moitos museos en España e no estranxeiro que tamén recibiron o asesoramento de Moncho. A súa última gran obra na cidade foi o Museo Nacional de Ciencia e Tecnoloxía, o MUNCIT, aberto no ano 2009.
Estes 4 museos caracterízanse pola busca do coñecemento científico desde un enfoque lúdico. A ciencia sitúase nestes espazos como un elemento indispensable da cultura humana, extendida na súa máxima extensión e expresión. Unha aposta que continúa hoxe en día máis vixente que nunca, batendo ano tras ano récords de asistencia e sendo envexa de todas as grandes cidades do país. O pasado venres, Moncho estivo presente nun acto no que conmemoramos o 40 aniversario da Casa das Ciencias. Nese acto participaron nenos e nenas de quinto de primaria dun centro educativo da cidade, o Rosalía de Castro, pois un dos elementos centrais da nosa rede de museos científicos son os escolares, que constitúen un terzo das visitas anuais destes espazos. Escolares que acoden de toda Galicia e de outras comunidades. Como ben sinala sempre Marcos Pérez, os nosos museos científicos ofrecen unha imaxe máxica do mundo a nenos e nenas de toda Galicia. Un primeiro contacto que levan grabado sempre tras cada visita e que constitúe o maior dos patrimonios educativos. Nenos e nenas que asociarán para sempre a nosa cidade coa impresión de ver nadar a Gastón na Sala Nautilus, ver por primeira vez un parto na Domus, viaxar polo espazo baixo a cúpula do noso planetario ou asistir ao nacemento dos pitos da Casa das Ciencias. Os museos científicos da Coruña naceron como un recurso educativo e creo que todos os presentes compartiremos a necesidade de agradecer e recoñecer a valentía e o compromiso dun goberno, o encabezado por Francisco Vázquez e despois por Javier Losada, con excelentes concelleiros e concelleiras, algún deles hoxe aquí presentes, como José Luis Méndez, Carmen Marón, Salvador Fernández Moreda, Mar Barcón ou Eduardo Blanco. E teño a Carlos González Garcés, pero creo que aínda non chegou. Gracias a todos eles, a ciencia na Coruña tócase, mírase, síntese e, sobre todo, enténdese. Nos nosos museos, a curiosidade dun neno transfórmase en coñecemento. A ciencia é unha ferramenta esencial para mellorar as nosas vidas, comprender o mundo que nos rodea e tomar decisións fundamentais. En tempos de desinformación, negacionismo e bulos, defender a ciencia e defender a verdade, a liberdade e o ben común. En esta cidade seguiremos apostando pola ciencia, pola educación e por unha Coruña con ambición e coñecemento. Os nosos museos, ademais de ser un recurso educativo, son tamén un recurso turístico de primeiro nivel, un dos principais activos da cidade. Con todo, non podemos esquecer que os seus principais usuarios seguimos sendo todos e todas os coruñeses, que atopamos nas súas salas unha alternativa de lecer intelixente e un lugar ao que levar cheos de orgullo a quen nos visita, seguramente porque estes museos sintetizan a esencia do que somos como coruñeses e do que o propio Moncho intentou trasladar e deixar como legado. Somos unha cidade de persoas curiosas, tolerantes, abertas ao novo e amantes do encontro social e da diversión, entendida tamén esta como unha actividade lúdica que pode, pois, contribuir efectivamente ao coñecemento. Hoxe o legado de Moncho está máis vivo que nunca e é a nosa obriga como administración conservalo e renovalo para que os nenos e nenas do futuro gocen como fixeron tantas e tantas xeracións ao cruzar a porta de algún dos nosos museos. Pese a estar xubilado, Moncho continúa hoxe en día colaborando en todos aqueles proxectos nos que se lle require e amosando a súa visión divulgativa da ciencia en distintos medios escritos e digitais. Moncho percorreu o mundo amosando o seu modelo e inspirando a numerosas cidades e países á hora de desenvolver os seus museos. Moncho representa, como ninguén, a esa cidade aberta, inqueda e interesada polo coñecemento que é a Coruña, unha cidade que está no mapa mundial da divulgación científica. Moncho Núñez non só creou museos, creou portas abertas ao coñecemento, pontes entre a ciencia e a cidadanía, e espellos nos que milleiros de rapaces e rapazas descubriron a súa vocación. Grazas a él, a Coruña converteuse nun faro que ilumina o camiño da divulgación científica, unha cidade referente que entendeu que educar é tamén fascinar, sorprender e emocionar. Por iso, hoxe, máis que recoñecer o seu pasado, comprometémonos co seu legado. Porque investir en ciencia é investir nun futuro máis xusto, máis libre e máis humano.
Porque divulgar é democratizar o saber, é poñer ao alcance de todos e todas as ferramentas para comprender e transformar o mundo. E porque os museos, como os que soñou Moncho, seguen sendo espazos de encontro, de aprendizaxe e de esperanza. Remato, pois, cun agradecemento profundo en nome de toda a cidade. Grazas, Moncho, por facernos soñar, por ensinarnos que a ciencia pode ser unha celebración e por demostrar que a curiosidade é o mellor camiño cara ao coñecemento. Que o teu exemplo nos inspire para seguir construindo unha cidade que mire cara adiante, sen esquecer a importancia de facer accesible a educación, a ciencia e a cultura desde a infancia para toda a sociedade. Parabéns, Moncho. A Coruña, celébrate, admírate e lévate no corazón. Muchas gracias, Inés. Alcaldesa, concejalas y concejales de esta corporación, autoridades, hermanos y familiares, amigas y amigos. Quienes me conocéis podréis confirmar que toda mi vida he hablado en público sin papeles. Por vez primera, hoy no lo hago así porque temo la emoción en estas singulares circunstancias y también por ser consciente de lo que significa tener la edad que nunca he tenido. Serán unas palabras solo de agradecimiento, pero en ellas no quería tener ningún olvido que lamentar. Al repasar mi historia profesional, veo que son muchas las personas e instituciones del ámbito próximo a las que debo expresar públicamente mi gratitud. Pienso en los medios de comunicación y sus profesionales, en los centros de enseñanza y sus directores, en las universidades y sus profesores, en todos los periodistas que editaron mis artículos y mis libros, en la Asociación de Amigos de la Casa de las Ciencias y en todas sus juntas directivas, por dar algunas pistas que hay más. Pero me limitaré a mencionar a quienes creo fueron imprescindibles para que hoy estemos aquí por este motivo. Tras daros sinceramente las gracias a todos por vuestra presencia, lo que entiendo como un testimonio de aprecio,
Estos son mis otros agradecimientos por orden más o menos cronológico. En primer lugar, a mi abuelo, Ramón Núñez Montero, a quien debo una decisión que resultó fundamental para que pueda tener lugar este acto. Antes de mediar el siglo XX, siendo él maestro muy apreciado en Oleiros, donde, por cierto, hoy la principal avenida lleva su nombre, quiso pedir destino en Coruña, y tampoco aquí debió hacerlo mal, pues también los que fueron sus alumnos lograron que se le dedicase un paseo. Aquel traslado de mi abuelo a una escuela de La Silva hizo posible que se conocieran dos jóvenes que luego serían mis padres, y como consecuencia de ello, yo nací en esta ciudad. Soy, por tanto, un coruñés de cuna. Mi primer Moisés, supongo que entenderéis todos el término, estuvo en la vivienda familiar que existió donde hoy se cruzan la avenida de Finisterre y la ronda de Nelle. Mi agradecimiento, en segundo lugar, recuerdo que cronológico, es a todas las personas que me educaron, a todos los maestros que he tenido en la vida, comenzando por mis padres, que merecen más que nadie, como sin duda imaginaréis, su mención en este momento también por muchos otros motivos. Quiero destacar en este recuerdo de maestros a Jesús Garrido, Chucho, el mejor director que he conocido, quien me enseñó, junto a muchas otras cosas, que vivir en libertad es una condición sine qua non para el ejercicio de la creatividad. Incluyo también en este apartado educativo a todos los que fueron mis alumnos, de quienes he recibido inapreciables lecciones para la vida, así como a mis compañeras y compañeros docentes. Es imposible no aprender en un entorno tan fecundo en ideas y sentimientos como siempre he tenido. El tercer lugar cronológico es de Francisco Vázquez, quien confió en mí para encomendarme responsabilidades en este ayuntamiento, comenzando en el Servicio Municipal de Educación, para después poder ir gestando y gestionando la Casa de las Ciencias, la Domus y la Casa de los Peces. Él también fue clave para que el Museo Nacional de Ciencia y Tecnología se ubicase en Coruña y para que yo pudiera materializar una utopía que nunca me atreví a soñar, el dirigirlo y redactar su plan museológico. Pudimos inaugurarlo 30 años después de su creación por Real Decreto, estableciendo además un hito histórico, pues era el primer museo nacional que tenía su sede en Galicia. Creo sinceramente haber respondido a aquella confianza que Paco me otorgó. El cuarto lugar es para Mercedes Visos, que fue compañera de vida en toda mi trayectoria profesional, por haberme ayudado y apoyado para tomar siempre las decisiones que me vincularon a esta ciudad, en todas aquellas ocasiones en que se me ofrecieron disyuntivas profesionales. Recuerdo que con atractivas ofertas laborales pudimos habernos ubicado en Castellón en 1970, en Nueva York en 1977, en Madrid en 1994 o en Valencia en 1999. Con isto, quero dicirvos que, ademais de ser coruñés de nacemento, de berce, eu son coruñés por vontade propia. Eu era un rapaciño, aínda cativo, daqueles que ian xogar ao monte de Santa Margarita ao comezar a segunda metade do pasado século. Por certo, daquela os canteiros picaban ali na pedra, dando forma ás columnas do palacete. Pero por riba de todo, fun e son coruñés porque quixen vivir nesta cidade, mergullado nela, porque é unha cidade que paga a pena vivila, sentila, soñala e preñala.
A quinta mención é para Elena Rilo, quen me acompañou dende o meu inicio neste concello. Nela quero personificar a todos os que foron os meus compañeiros na administración pública e cos que quero compartir este nomeamento. Dou grazas á lealdade de todos, a súa profesionalidade, a súa competencia e unha dedicación ao traballo case sen límites, que era froito da ilusión compartida e que tiñamos por riba de calquera exixencia administrativa. Sen eles, os museos científicos coruñeses non serían o que son hoxe, un referente indiscutible no mundo da cultura en España. E digo vos que aínda máis aló. Remato xa os meus agradecementos. Last but not least, para Inés Rei, a primeira muller elixida alcaldesa na cidade da Coruña por propoñer este nomeamento que tanto me honra. Tamén a ela e a todos os alcaldes que a precederon nos últimos 40 anos por apoiar sempre, independentemente das súas siglas, un proxecto municipal como é o dos museos científicos, que materializa a idea de que non hai cultura sen ciencia. E o actual equipo de goberno e a toda a corporación municipal por ter aprobado por unanimidade este recoñecemento que se me concedeu, que non é exclusivo, pois teño que compartilo tanto como dixen. Moitas grazas de corazón por terme outorgado esta honra que na miña vida podería soñar. Aquí no puede haber bises. No hay bis, no hay bis. Ben, pois moitas grazas, querido Moncho, querido fillo predilecto da túa cidade, por esas palabras tan bonitas. Hoxe creo que a cidade da Coruña salda parte da débeda que temos contigo, porque creo que non hai título nin distinción que poida devolverte a ti todo o que nos deches aos demais. Como distís, en ciencia non hai cultura, así que grazas a ti hoxe a Coruña é unha cidade máis culta, máis curiosa e máis libre. Poñemos así fin a este emotivo acto de fillo predilecto da Coruña. Moitísimas grazas a todos e a todas pola súa asistencia e grazas a ti, Moncho, por todo. Ben, faránse algunhas fotos oficiais no salón do fondo e o resto poden ir pasando cara ao salón dourado para un agape.